Reviso espellos antes de que saia o sol. Na noite guardei a tua memoria. Perderei outra vez a vida. Así en Cela, no Veloso, un lugar que se chama o Veloso. Unha fame terrible. Chegou xa de ser pensar por iso. Non había pan, non había aceite, non había sabón, non había azúcar, non había nada, nem había cartos. Tiñamos que traballar noite e día para non ter nada. Fame. Que non pasou fame naqueles anos? Que non pasou fame 41 e 46? Que non pasou fame? Todo o mundo. E despois ven no ano 41, que non había que comer ni había nada. Aí pois ven o pan da ración, porque decían unha persona. E nós comemos encima dun corcho, o peixe, e pasamos o mundo ben sin pan. Pero meu pai dixo, o primeiro día que comeu sin pan, dixo, meu filliño, sei de empeñalo todo canto sea, pero eu non son capaz de comer sin pan e vos todes menos. Vamos a comprar millo, e xa dio, fomos andando. Pasamos de todo, faltamos moita fame. Nos anos 40 e 41 pasamos moita miseria. Había que comer o que había, e comíamos na rúa cocida, sin pan. E despois, cando se colhia o millo novo, que podía durar 3 ou 4 meses, a facer papas, ou a facer cocer o pan, ainda se podía comer algo, pero despois, a maioría do ano, como cadraba. Pasei moita famiña, pero moita. E dábanos a ración do pancín amarillo, daquele pan que tiña bechos polo medio. Eu traballei para comer toda a vida. E como sei o que é a fame, comía todo, porque eu comía todo, eu comía carosos e todo o que encontrei polo chan, comino sempre. Miña nai mandaba mellor, dixíame, Teresinha, vai e dábame a tes chicas, así, vai a tienda, tal cousa. Eu comía todo. Non sendo pimento que non lle comía todo, hasta comía sal. Chegaba a boca, sabíame mal, claro, xa non, pero na boca metía, porque tiña fame. Eu de comer non pasei mal, ves? Porque mamá iba a vender polas aldeas, a Santomé, a Llarís e por aí. Eu fame pasei. Traía pan, traía de todo, de todo. De comer nós nunca pasamos fame, para que chei dicir? Fame xa non a reconocindes, porque daquela finada mamá iba á montaña, que daquela iban á montaña, e traía, e non, fame non pasei, ves? Vivía xa mal. Ai, non tiño ganas. Non te agarrafando. A mí non preguntes moito. Eu iba á escola mediodía, outro mediodía tiña que traballar con miña nai, xa de 5 anos xa iba ao monte. A brosa con ela e a leña e a todo canto había que non tiñamos nada. E cun rabaño de ovellas, e becerro, e todo. Con 5 anos descalza polos tosos e por todo. Así que mira como pasamos a nosa vida. A escola foi moi pouquinho de todo. Déixame falar, por favor. Tirías 6 anos ou 7, cando fui á escola de noite, pagando 100 pesetas. De día non fui, que non tiña tempo, que tiña que traballar para comer. Fun á escola. Fun á escola, non aprendín moito, pero as 4 reglas aprendines. Eu tamén. Eu nada, eu era unha burra. A escola funde a unha de... que facía unha aficionada que facía escola ela, hasta os 10 anos. Despois dos 10 anos a traballar, no que se podía, a xornada, o que fora. Sí, fui unha escola. E fui á escola pouco tempo, porque a miña nai tiña que cuidar a miña abuela, que tiña encamadiña na cama. E non aprendín, na escola non era unha borriña, non sabía nada, porque fui moi pouco. Hasta non foron os meus fillos, porque facía falta ganar. Foron desde os anos, foron para traballar. Na escola aprendíamos o meu amo, que era abogado. Todos os días á noite unha pizarra cansábame de chuspir para poñer o meu nombre, porque menos que puxera o meu nombre non comía o caldo e non ia para a cama. Tiña que poñer o nombre, que eu poñía en riba na pizarra o meu nombre, eu tiña que poñerlo en baixo. O que sei, o pouco que sei, que me safo, decir, o meu nombre, mas teño que escribir unha carta, non sei se é con H, se é con G, pero bueno, eu escribo-a. Non carezo de nadie, pero enseñoume 3 anos que estuve ali a servir. A nono nos mandou á escola por unha vacuna. Dixo ela, aí non. Morreronme xa os outros, vamos a morrer estes? Non nos mandou á escola. Non me mandaron á escola. Ela aprendeu a poñer o nombre dela na conserva. Na conserva, na mesa do aceite, ali, de aceitar.
Nós a dicirlle como había poñer, Porque, ela... Eu nací no ano 30, entrei na fábrica no ano 45. E na fábrica, en primeiro, éramos rapazas, éramos moitas rapazas, pasábase ben, ainda que se pasaba mal, que tiñamos a barriga en banda, pero a diversión era bonita. Pa min, naquele entonces, éramos unidas, traballábamos todas. Cando tuve 8 anos, mandaronme para a montaña. Fun para a montaña, senteime nunha lasa a chorar todo o día, toda a noite, porque eu non salín daquela lasa. Pero despois, claro, que só ganaba a comida. Tuve que buscar vida por outro lado. Fun para servir para Vigo. De servir para Vigo, depois foi cando vim para a conserva. Cando entrei, empecé a dar servicio, como a rapaza na anchoa. A na anchoa, despois a lavar peix da anchoa. Despois por todos os traballos, despois fun para Ambalás, para expedicións. Despois en expedicións aí rematei, hasta que nos mandaron. Podes dicir que nos mandaron. Despois, aos 14 anos, xa me meten na conserva. A mí empezou a mandar un que chamaba Sr. Mundín, que era o encargado daquilo. E dixo-me, ti non te vou mandar ao peixe, a dar peixe, porque había que dar peixe así nas parrillas, non sabes, para empacar as mulleres. E dixo, ti non te vou a dar porque con a parrilla non podes. Vou-te mandar dar latas aos queixóns, que había uns queixóns para tirar, e queria botar as latas ali. E eu davalle latas ás mulleres. E despois fomos para a conserva a ganar ali 2 patacos. Porque eu non sei se empecé a ganar 6 reales cada semana, ou cada día, porque non se ganaba. E nós íbamos a arrimarnos ás vellas. Íbamos para o medio delas a aprender. Aos 14 anos xa me chamaron para os pilóns. E traballei sempre nos pilóns. Sabes, os pilóns non era un traballo de estar a rir, era un traballo duro. Un traballo de andar sempre con agua, con sal, con peix, coas parrillas así ao aire. Ai, xa te non... A fábrica foi... Non sei, cando... De 18 ou 19 días. 17 anos, 18 anos. Anduve a traballar de 13 anos. Fui para a conserva que se chama Playa de Beluso. E ali ganei en 15 días a traballar día e noite. Ganei 4 pesos en plata. E cando nos dei a miña nai brincou no airo. Desde os 16 hasta os 65. Que hasta que se tiña edad estábamos camufladas. Porque estábamos por pinche, pero non reinaba nada. Cando viñan a inspección escondíanos, porque éramos moi pequenas para traballar de cada. E a dar servicio e todo. Pero eu na fábrica viña de moi lesos. Eu viña de Maurisca, levábame 1 hora. De Maurisca aquí 1 hora, sin me parar con nadie, na máis que andando sempre, andando apurado. Levábame 1 hora, e outra hora daqui para lá. E cando velaba ás 10 ou ás 12 da noite, ou cando fora en tempo de inverno, eu tiña que marchar a andar para lá, non tiñamos medios de poder en nada que non había. Cando sentía o grifo, se che tocaba a tua aldea, tedes que vir correndo a toda a candela. Ala, o toque do grifo. Se tocaba o grifo, tocaba, se non tocaba, pois non ibas. Cando estábamos na casa a dormir, porque sempre tocaba de noite. E cando tocaba, aquela pitada, todo mundo a pé, porque todos os veciños andaban na fábrica. Uns chamábamos uns polos outros, porque algum non oía. E coa mesma, corre que te corre, cos socos nos pés. E coller moitas molladuras e moitas anajaduras e moitos sustos, porque non era ir polo medio de casas, nin había luz. Eu, desde a iglesia de Beluso para baixo, que me levaba 1 cuarto de hora, eu iba polo medio dun matojal, dunha robleta, podíanme matar que nadie me sentía. E viñamos polos camiños con todas pedras e agua e as escuras, traíamos ao mellor un foque para alumbrarnos un pouco. Eu tiña un farol. E ali chegábamos ali, empezábamos a cortar e a traballar, e todas queríamos ter máis unhas que as outras, a morir como parvas. Porque se fixéramos o traballo a pouco, a mellor ainda tiñamos para outro día todo o día. Pero sempre dalle, outro día ao mediodía para a casa. Con a aldea había unhas pitadas, e cando era para outra aldea había outras pitadas. O grifo tocaba Pacela, cantas pitadas eran, se non me acordo. Pacela unha grandísima. Pacela unha grandísima, para Bueu 3 pequenas e para Beluso 2 grandes. Beluso e Cela 3
3 pitadas, bilusas ela. Despois, as outras non sei moi Unha ben. grande para todo bueno. Sí, era distinto o pito. E ademais que Alonso tocaba unha para Bueu, 2 para Sela e 3 para Biluso. Este solo uno. E o noso pitaba unha sola, Sola, pero o pitido era máis fino. Esta de Maurisca. E dixo-lhe, sí. E xa, pois non, que non me quería na fábrica porque Maurisca que non se sentía o grifo, e que non iba a asistir. Eles xente que non asistían, que non a querían. E eu botei-me a chorar, e xeñe, sí que sinto. Xo, non é imposible. Xeñe, eu sí que sinto. Eu sentía cando había vento de aquí do sur, máis, cando había norte ou así, non se sentía. Pero que sí que había de asistir. Xo, bueno, cando toque máis a 3 pitadas, acórdame tanto iso, cando toque o grifo a Serena a 3 pitadas, quero te mirar a traballar. Se non te mira a traballar, non te... E así foi. Se non viñas a aquel momento, xa non podías ir no outro día. Cando pitaba o grifo e non ibas, se non ibas á mañá, xa non podías ir á tarde. Se pitaba de noite, se non ibas de noite, xa non podías ir á mañá. Era unha fame por todo. Ao mellor estabas no monte e sentías o grifo. Xa tiñas que deixar todo, vir corre, porque se non viñas cando tocaba o grifo, despois xa non podías vir. Xa te mandaba para a casa. Eu non viña de moi lexos, porque como vivía ali onde a iglesia, pero se estaba lá arriba no monte do Rosso, viña a tombos. Pero estas que tiñan que vir da lá das curcas de... Do antepaso, viña eu. Da lá de arriba, esta do antepaso, pero esta E nun viña cuarto de hora tiña que chegar aquí. Para arriba ainda. para arriba de Castrelos, da lá de arriba. Sí. Fíjate ti. Desde onde estaba eu, aquí menos cuarto. E xa botaba os fígados pola boca, nin comer ni nada. Nada, non te daba tempo, non podías. E tiño andado na conserva a correr da lá para coller o peixiño para comer, ás 12 para facer de comer por fillo. E tiño caído, romper as rodillas, e aquí na lonja. Tropecei unha vez que cheguei desde na faceña a casa. Viña coa comidinha na man para comer pola camilla adiante, para chegar para traballar á tarde. Íamos comer un bocadillo, eu cada vez que tiño comido o bocadillo que me daba a miña compañía e puña ali nunha coluna, eu comía yo. Porque tiñamos fame, e comer non tiñamos. Miña nai sempre día unha hora matábame. Fora onde fora, que tocara o grifo, xa tiña que ir para... Que estuvera no baile, que estuvera en Sela, que estuvera, e unha hora non podía perder. E o porteiro, se faltaba un minuto, eu estaba dentro da porta, cerraba a porta, que fora, tiña que perder unha hora, o que pensas que... Esta xentiña toda andamos a traballar xuntas. E pasamos a negra, filliña. Nós embalábamos, encaixonábamos as latas en caixas de madeira, en caixas, por cierto, ben pesadas, levaban 100 latas. Cando eran pequenas non pesaban moito, pero cando eran latas grandes, levaban 100 latas e pesábamos moito. E tiñámoslas que levar a unha cinta transportadora, como a de aquí a lá, apegadas ao peito, que ás veces se doía o peito. E as mans cortadas, porque a revisadora revisaban e botábanos para unha caixa de madeira. E nós tiñámoslas que coller daquela caixa onde eles botaban as latas e embalalas, ben embaladas nas caixas, para levar. Cando tiñan discusión unhas con outras, cortábanos as mans, non se fijaban para as nosas mans, botábanos encima, e tantas veces salíamos coas mans a sangrar. Viñamos ás 6 da mañán a coller agua a Semoelle, que nos congelábamos con socos, o que tiña socos, eu que non, o que tiña molladas, pitadas, na punta do muelle a coller agua para lavar o croque máis lá meis. Porque tú tiñas que andar, ahora hai mil cousas, pero aquilo non había nada. Daquilo tiñas que andar con tinas de sal, tiñas que andar con parrillas, tiñas que ir para echarse no aire, despois de cargar o transportador, que se cargaban, e cando había peix, poñían, iban collendo detrás, pero cando se acababan as parrillas, tiña que había que botar pola mesa adiante. Cando non había peixe, puñamos anchoa. Anchoa tiñamos que lavala con estropajo e moura, ben lavada. Había 4 mulleres a limpiala, a quitarlle a espiña e secala con trapos, con paños. E despois había 4 ou 5 a secalas. Cando non se podía coas mans, puñesas debaixo do culo. Eu no tostador, a tostar a sardinha, eu a cocelo bonito, eu a darlle bonito servicio aos homens. Eu cochaba, eu a descargar camións, porque eu, como estaba cerca de aquí, cando viña o peixe de noite, xa me viña buscar o sereno para salar o peixe. E despois había 4 mulleres a empacare. Mulleres maiores xa. Íbamos collendo os sitios das maiores. Para cando as maiores non puderan, ir nós.
E cando había bonito non había máquinas, iba bonito chan, collemos o bonito e tíamos que subir así, coa man pumba, todo que nos daba para arriba dunha mesa, ali cortábamos, que non había máquinas de cortar. Antes viña o galeón, e tiñamos que ir adentro do galeón, traía o vacío, as latas libres, para arriba para a fábrica, e as cheas para baixo, para o galeón, por aquel muelle, e para arriba e para baixo a carregar todo na cabeza. De antes no muelle había unhas... As bajonetas. Tíamos as bajonetas, e cando viña o balandro, que traía sal, había que descasar, sal. Viña o peixe nos barcos, cando eran as... había que ir abaixo coas bajonetas e sacarlo e traelo. E a maja caímos o sangriño, todo por a cariña abaixo na roupa, que non había máis que aquela do lombo. E todas chiñas de sangre, e caír todo, parece que nos mataran a leña, o sangre das sardiñas. E a feder, que apestábamos. Ai, por favor. O carbón e o sal, cando viña o galeón cargado de sal para descargar, con aqueles moñicos na cabeza. Ai, non quero pensar o que pasamos. E aqueles camións cargados de peixe, fiquiña. Aqueles bloques grandes, a descargar unha mexita muller, que era a miña compañeira. Congelados. E tiñamos que botarlo na mesa, con agua quente e agua fría. Ai, non. Aqueles caldeiros, agua quente e agua fría para descongelalo. Porque tiñamos que ter un caldeiro con agua quente para botar a man, que non aguantábamos no frío. E as mans para destirar do congelado, o quente, congelado, o quente. Estamos arruinados. É que estamos arruinados. Todo. Empacar, a cortar. Empacar. Parrillar, tirábamos as piñas sardiñas. É cando había que tirar pei da moura. Ai, mi madre. Non había que tirar pei da moura. Dicíamos, bueno, decíamos, nos aquí a besar o peixe da moura. Aí está a tal hora. Escapan todas as esconderse arriba aos váteres. Para que me sabes de escollir outras. Ela viña un mondín, pero un mondín vello. Era un cargado. Era moi bo home, por cierto. Onde? Me cago nun dios, Onde van as rapazas todas? As rapazas andas, cada unha escapaba por onde podía, porque poñíamonos todas a miseria. Naquela moura por riba de nós, a tirar aqueles queixos de peixe. Esta muller a bater as latas, Sí, estaba. que cando acababa xa lle duían as mans. Primeiro soy eu que ela, depois colleu ela o oficio, A bater lata, así. A revisar. A revisar. Había dúas mesas circulares, e entón eran as que levaban as latas a máis o peixe para as mulleres traballar. Eu tiño estado ali nas cabeceiras, despois viñan os castillos das latas feitas xa, e había que leválas desde a cabeceira da mesa ás mesas de aceitar. Limpiaba latas, revisaba. Fala, caralho. A máis axudábanos a preparar as latas. Ai, sí. Non, que tamén fala para algo, variante. Teño que falar eu todo. A coselo bonita, a coselo lura, a cosere para todo, andábamos para todo. Non había cámaras como aí entón o peixe había que traballalo no día, todo máis 2 días. Entón, cando podías que velar horas, non? Que había moito traballo. Pero cando non había que ir para a casa. Eu xa tiño quedado 1000 veces de noite, porque andaban os xeiteiros e había que erar o peixe, había que ter cuidado de cando chegaba, e viña misa, e viña perverecho, e cando viña toda esa trafallada, había que estar na empresa. Cando velábamos, mandábanos fora 10 minutos a comer o bocadillo. Bailábamos, cantábamos, Que veña, barrandeábamos. Bailasa non daba tempo, veña, por cuarto de hora que nos daba para Eu bailaba, cantaba e brincaba naqueles 10 minutos, te xogaba todo. Entraba na fábrica colorada como ainda. Non era como agora que ven a calquera leve que veñan, te burriquetas non para facer nada. Como digo eu. Antes que había forza para todo, para cantar, para bailar, para pasar fame e para traballar. E cando viñamos de velar, faceu a cantar o soda polo camiñán, Pasábamos a 1 e a 2 da mañá, todo personal pola carretera cantando e bailando. Eu desde aquí da pescadora hasta Belusa. Eu despois mandarme para Ambalás Cando ti estueste na Ambalás. a encher caixas de latas e cerralas para transportar. Eu marcabas, despois marcabas, presentabas e marcabas. Facía as pilas del demonio hasta lá arriba, subida nunha escaleira, porque había homes, pero os homes andaban a pasear, e nós tiñamos que traballar. Tiña que adaptarme a todos, cantos había.
baldraina, como chamábamos nós, empacar, o que fora. Pola máquina de cerrar caixas, pola máquina de empapelar, por todo, canto hubo. Pero gostar que estaban mellor na balás. Porque quen traballaba, quen servía para a mesa, para empacar, xa nos mandaba para a mesa, xa, para empacar. Nós las tres éramos as primeiras que íamos para a mesa. Porque xa íamos en fila, non me acordo, íamos, xa madrugábamos el mundo, para coller os mellores sitios. Porque este era un mundo lista, Quen madrugaba a primeira que me presentaba era eu. Entón, madrugaba el mundo para que nos mandaran xa para as primeiras. E viña un cargado, nós íamos en fila, para a mesa, para a mesa, para a mesa. E nós íamos todos para a mesa. Ahora, ao acabar de facer tudo, nós tínhamos que baldear. Tiñamos un home con nós, e tiñamos que baldear todo con a máquina, con a mangueira, e descalzas, e medias desnudas, porque non había. E non había máquinas como hai agora. Antes había 2 ou 3 máquinas de palanca, entonces os homens cerraban naquelas máquinas de palanca. A meter, estaba unha muller a taparle, outra a revisar, e os homens coa palanca. Pero despois viñeron máquinas modernas e a mitad da xente foi a fora. Eran as máquinas que andaban de redor que non se facía falta. Unha muller sentada e meter lata. Meter latas, porque había máquinas que se empacaban a las solas. Poñías o pulpo dentro da canaleta e saíba todo direito para a máquina e no momento xa salían máis de 30 latas. Facía antes 50 mulleres, facían despois 8. Andaban máis de 200 personas, nada alonso. Nada alonso. E despois quedouse, e nada, foron botando xente, pois máquinas sobraba a mitad da xente. Despois fui revisadora. E despois, máis tarde, anos máis tarde, deron a categoría de mestra. Eu, como sabía atar, cando non viña a fábrica, iba a atar, ao mellor buscábanme para atar e iba a atar. Estivemos a picar na pedra con os martillos. Despois de facer o muelle, plantamos eses árboles que están aí. Eses plantamos nós. Cando nos mandaban a limpiar logo, porque ao sábado tíamos que limpiar os váteres e todo iso, que había pouco traballo, íbamos a limpiar os váteres. Ibas a todos os sitios. É certo, digo mentira. É claro que é verdade. O das mulleres nos limpábamos ben, pero cando tiñamos que limpiar o dos homens... Que porcos éramos. Moi porcos. E aquilo, digo, a verdade, que aquilo era botar... Os tripos, eu cando tiña que ir ali, tiña que poner unha careta, eu mitaba as cosas. Isto era o máis mal que facíamos. Ai, non falamos máis. E baldear, Mandarme de mandadeira de Masó a ir a Vigo 2 veces na semana. Collía o coche de Pitorros e iba. E collía o vapor e iba a levar a mercancía aos Amos e despois viña de volta. Despois eu fui para a vaquería, para a estacada, con miña nai, que traballaba coas vacas a pañar erva e todo, cantudo. E chover, e ventar, e moitas veces don Pancho dábanos un bombo dos que estas apartaban, que estaban trochados de surelo, para que non fóramos a meira a comer, porque era como di Teresa, 1 hora para arriba, ou María, 1 hora para arriba, outra hora para baixo. Eu meio non sei facelo. Eu sí. Eu acarrexei para a fábrica nova, para esa, que antes era aquí. Porque eu entrei nesta. E depois fomos para a nova. E para a nova ainda axudamos a levar areia, e essas cousas axudei eu ainda. Pero de 14 anos, era unha criatura. Pois melle a pedra, viñan camións de pedra, e nós con martillos a partir a pedra. Ali sentados ao tostadero. Mandaba un ao lado, outro ao outro. Claro. Mira, temos ido a plantar silvas para Masó. Daquela non había sierra, xa íamos a plantar silvas para cerrar o monte, o sierra. Porque daquela non había parajo, non había nada, había un mandil de lama e unha capa de saco. E a min deran unha capa de un pancho de palla, e un día veo unha vaca por detrás e comeu-me. A capa de palla comeu-me, arreglou-me todo. Pero, como era o traballo que había que ganalo, había que ir a buscalo, que era o medio que tiñamos de vida, non había outro. Levámonos do millor. As compañeiras era boa, mas mal había de todo. Ben, ali nunca hubo lío. Sí, ben. Levábamos todos ben. Eu cos encargados unha relación boa con todos. Eu tamén. E cos amos, igual. Só nos tía un pequeno que entrou agora últimamente, porque se cajaba na cona que nos botou, na puta que nos pareu. Chamábamos que éramos como as gallinas del gallinero. E chamábamos todo, eu como era do comité, e tiña que me enfrentar a ele. Todo o mundo tiña que dar aquel tope, porque o que non daba, mandábano para a casa. Entón, unha muller, a proviña con medo, que foi a correr, a botar a patela da maja, e botou o patel.
Entonces, por suerte de Dios, te fíjate como son as cousas, que no outro día veu o camión a buscar os aqueles da maja, e enganchábamos cunha máquina, poñíanos dentro do camión, e ao levantar para arriba o camión apareceu a patela. E eu ven aquel puñetero, cun ferro e a patela colgada aquí. Quen foi a hija de puta que echou a patela e a maja? Todo o mundo caladinho, nadie dixo quen era, porque se non se mandaban para casa. Tanto me fastidiou, eu era do comité, dixenlle, oi, gostei, mire como habla, nosotros non somos ningunas hijas de puta, que somos hijas de unha madre tan buena como pode ser a suya. Usted echou a botella, eu non botei. Entonces, quen le echou? Non sei, alguén lo supiera, non se lo dicía. Carai, que ainda rabes que teño, a usar canto hai que non mirei, tío, non sei, non sei, onde está? É aquela usa. Porque non valía para nada, era pequeno, malo como a peste, achabollador. Claro, que tiñas que ter cuidado porque se te despistabas un pouco xa te castigaban por calquera cousa. Iso sí. Xa enseguida, ti, deixa iso, pasa para ali a limpiar lata. Era un home que... E dali un pouco non era nada. Sí, non era malo, non guardaba tema, entendes? Non era un home de tema. Era un homiño bo. Era boa cando non... Recoño de Dios, dicía moitas veces, pero iso non tiña que ver. Mandábanos con razón. Claro que sí. Porque nós éramos malas. E ele era bo. Ele era italiano, eu probei, os italianos son algo máis forzudos. Sí, vamos, era un home de corpo, un home... Deus me dê valor. Ai, mi madriña. Perdóname, por Dios. Eu andaba de parviño, de aquí para aquela conserva, porque isto era dele tamén. De aquí para lá, de lá para cá. Unha vez mandoume para a casa a min, porque berrei con unha que estaba a ladrar tarjas. Por cada patela de sardiña que levamos ao pilón, e dábanos unha tarja. E aquela puñetera, como era unha palanquina, nos lle daban ese traballo, porque era palanquina. E colleu, e mirou unha patela, es que non iba ben chea, porque non iba ben chea. E collei e empecé a berrar con ela, e chimpei a patela arriba da cabeza. E entonces, claro, empezou a berrar ela, e el cinteu, veu ali, a casa. A mí non me deixou falar nada, nada máis que para a casa. E estas, como sabía que era a culpa que era da outra, estas volveron por min. Fomos á oficina, todo o personal de pega e íbamos todos para casa. E outro día xa me mandou un recado para que fora a traballar. Chegaba aquí, o vello a mirarme, plántate para lá outra vez, corre para lá. Chegaba lá, xa me castigaba, sin xeito nin direito. E dicíame unhas, pero por que te castigou? Dixen, sei por que me castigou. Eu levei a tina para a anchoa, para lavar a anchoa. Pero Sara non estaba ali, estaba máis para diante, eu porque berrei, xa me mandou para casa. Alá, no outro día para casa. Miña nai pejaba-me a chegar á casa, porque me mandaban castigada. Eu non tiña culpa. Cando marchaba ele a Pontevedra, nós pasábamoslo bomba. Porque non nos miraba. Ai, Marcelino ten cantado, pero cantado. Tiña un pelo que chegaba aquí. E aquela volta daballe así, cando se incomodaba así, e iballe pelo polo aire. E foi un día que entramos ás 3 da tarde, e entón mandounos para baldear. Para baldear tiñamos que coller a agua nunha villa. E éramos 8. Sí, 8. Éramos 8. Claro, para encher o caldeiro, había que colocar o caldeiro na villa. E entón dáusenos por cantar. Estábamos cantando no caldeira, cantando, e bailando. E había nel negro zumbón, bailando alegre ballón. En isto baixou el, e dil, ardo que está para casa. Eran as 3, cando entramos, e as 3:05, estábamos en línea de barrera sentados a rir. Pero pasábamos bomba. E acordache cando iba a buscar as etiquetas? Que me dicía o vello, que foste buscar aí? Pero ti que traes? Traio para o lanzón, traio para isto, traio para a sardinha, traio para bonito. Coño, non sabes ler? Digo, eu non sei ler, pero mire, ensíñamas. Eu, mire, este é para bonito, este é para a sardinha, este é para a alcrica, non para o lanzón, non é? Si, coño, pero ti dis, coño, que non sabes ler. Digo, eu non sei ler, sei só letrear. Facíamos o que había.
De todo. Facíamos con ganado, facíamos sogas, cerdiña, Pulpo, calamar. e calamar, facíamos de todo. Angula, tamén traballábamos. Mexillón, mima, De todo, longueirón, de todo. de todo. A sardiña boa, que era moi bonitinha, que estaba inteirinha, era para estas latas de mazó, ou para porrón. E collían un pulpo, e mira se te facían ben as cousas, e así fresquiño como viña do mar, que ainda estaba vivo, a revillar, e puñeno el estiradinho, así lavadiño, desde que o lavaban en oura, e limpiño, e iba así para o tostador, e salía aqueles rasos, gordos, ruxiños, blanquiño, e pois con unha tixeira picábamos en trociños así, porque antes pacábase toda a manca, agora últimamente iba a máquina. E iba así todas aquelas latiñas con aqueles rasiños así toradiños, unha maravilla, unhas latas que eran primor. Parecía plata a sardiña na lata de mazó. Eu pesaba angula, iba a pesar a buscar a lura, o calamare, A lamprea. a lamprea a mí non llegoume toda, pero bueno, había angula, había ameixa, había de todo. Na fábrica había de todo. E aí nesta fábrica que traballouse de todo. Polo, antipasto, pastilla, que era máis o... Había callo. É verdad, callos. E unha pobre tiña moita fame, porque tiña fame. E colleu unha lura gradona no bolsillo, foi ao bater a mesa e comeu a lura. E quedoulle aquí atrancado o peixe coa espiña, ao revés, e eu sentía... E quería chamar por ela, non me viña ni me falaba, que entrara canda min a mesa, dispensando. O meu alura, claro, había que tragala enseguida, e o peixe que estaba dentro quedoulle atrancado aquí. Dei un golpe na espalda que pensei de furar os pulmóns, pero botou na fora. Mentre o encargado iba de espalda, pois podías meter na boca un cachiño, pero, ojo, porque a mellor había personas do teu lado tan malas como o encargado. O encargado miraba o cu e ti comías calquera cousa, porque había moita fame. E non comías unha vieira, nin comías unha samboriña, porque a seña Dolores berraba, pero ela comía 7 ou 8. E os outros nada. Oiche, a lura, Se tiña esas cousas. e calamares, Nada. Digo, é verdad. O que lle gustaba que podía comer, que escapaban. Unha hubo que meteu unha lura, pouco máis non saca para fora, mira. Eu non era moi comedeira de cousas, nin desde non son os, a verdad. Sabes o que me gustaba a min? O croque crudo, o longueirón crudo, a navalla. Mandábame a contar, pero a mitad delas xa trababa eu cruda. E depois verdaba yo, que traía de luz, verdaba yo o mundo. Que me trouxe aquí? Esta ben toda trabada. Estaba el, pois coño non me vería rato ningún. Aquí esta rapaza non come nin nada, que va, non comió pouco. Comían todas, máis que a min, coño. Hasta comían gorbechos, ti non probabas. Hasta comían gorbechos. Aquilo non tiña bechos. Non digas que tiña Cala a bechos. boca non digas que non tuvo. Aquel bonito que comían aqueles do outeiro. Aquilo era un becho dereito, carai, non me jodas. Os gusanos, así blancos. Non se di iso. Diga, verdad. Agora iso xa non ven porque ele morreu. Comer na fábrica comían as de sela. As de sela no comedor comían. Sí, había un comedor ali para comer. O comedor era bonito. Era moito, sí. Ai, a mula da casa. Iso era non a risa. Ai, dale comida. Non daba un hueso cando daba a comida. Eu levaba o calzado da calle, pero chegar ali tiñas que ter un saco, senón anajábaste e xa non podías poñer o calzado para vir para a casa. Agora xa nos dan, que antes tiñamos que levar da Sí, casa. antes íamos a comprar. Ai, agora danos. Es que van, Sí, daban. Daban os pandilóns e máis gorros. Últimamente tamén nos daban gorros. Pero en principio non había nada disso. Aí bueno. Foi porque Manuel nos pideu. Non che acorda. Unha vez salimos na televisión a empacar angula. Non sabes que veu a cámara ali? Hai moitas veces. Salimos de mesa todas, porque dábanos un uniforme, non sabes? A máis un burrito, unha pañoleta. Era unha fábrica divina. Xa empezou a traer latas de Narueja desas de aluminio. Cuidadiño, A fábrica da Tilio era a máis bonita que hubo, que dicen que non. Era máis limpia tamén. Mellor era de mazón, non? Pero para facer limpeza, máis limpio, o empaque, máis nada longe. Un paque como o de Alonso non había outro. Que era unha fábrica moi limpia, moi curiosa. E que non che fora esta mancha que tiña aquí na uña, que non fora nunha lata, xa che berraba. Porque viñan os encargados e abocaban as latas ali diante de nós. Se che miraban espelesado
ou un rabo, ou todo, saímos para casa. Sí. Había unhas persoas que iban sempre, non? Pero aquelas eran as que tiñan un puesto fijo, unha cousa así. Nós de rapazas andábamos a servicio das máis grandes, das máis maiores, e non tiñamos tanto, íbamos menos. Non había nadie fijo. Claro. Tierra segunda tamén, non? Cando non había xente fija. Había diarias e de turno. Nós as das máquinas éramos fijas non, cando había traballo. Cando quedábamos máis que as outras. Pero cando non había traballo, tíamos que marchar tamén. Traballar sempre non se traballaba. A última se traballaba seguido, pero de primeiro íamos un día, outro día para casa. Non cotizaban como debían cotizar. Tamén hubo unha época que nos, cando traballábamos ao domingo, facíamos misa. Tamén na fábrica, sí. E ao domingo íbamos a traballar o sábado, ás veces para nada que había, ainda nos facían e traballaba o domingo a mañá. E chegábamos á casa, tiñas que fregar, tiñas que lavar, tiñas que ir á erva por bichos, tiñas que ir ao monte. Hasta a 1 da mañá non te deitabas, porque tiñas que fregar a casa de noite. Un cepillo de rodillas, non había fregona, non había nada. E carregar a agua da ponte. O balde na cabeza e un caldeiro na man. Cala a boca, por Dios, que temos pasado na nosa vida, non sei como vivimos tantos anos. Pero daquela non era como agora, que daquela aí víñase turnado, cando había peixe traballábase, cando non había, non había. E ao xornal, e a servir, e a picar nas leivas na veiga para que che deran unha taza de caldo, e máis o pan que sobraba da merenda. Que antes empezabas ás 9 e rematabas a 1. Sí. E tiñas que entrar ás 3. E chegábamos a casa, tiñamos bichos, unha iba a apañar comida para os bichos e a botarlle os bichos, e outra a pasar a comida. Comíamos, acabar de comer, se nos tocaba o grifo, bernes para que te quiero. Nun cuarto de hora había que estar en bueu. Había que traballar, a andar ao jornal. Mais iba a acabar no millo, a ganar un xornal tamén. Iba onde tiña traballo. Criei 7 ovellas, criaba porcos, criaba galiñas, criaba cravas, eu criei de todo. E lavar no pozo de noite, cun farol. Non había agua na casa, non había luz, non había nada. Vas a lavar ao pozo e o balde na man para levar na cabeza cheo de agua. De noite para no outro día ir a traballar á fábrica ou ao xornal. Iso foi a nosa vida de sempre, de toda a vida. De noite me dormí na cama, dormía no río. E me de tender, en vez de ir para a cama, tiña que tender roupa. E tiña que fagar banquetas, e tiña que limpiar a casa para deixarla limpa. E deitábame na noite na cama e ainda sin facer a cama. Moitas veces, tiña, porque non podía máis. É o mellor cun vestidinho que era o que tiñas que lavalo á noite para poñer no outro día a mañá, tiñalo que secar ao lume. Cun caripas de arcolita, máis follas de arcolito, para poñer no outro día e para ir a traballar. Vai a ser a duro. E chegabas á casa ao mellor terías que comer ou non terías, porque había días que tiñas un cacho de pan, pero había outros días que non tiñas nin un cacho de pan. E con a pouca agua fervida, pois viñas para baixo para a conserva outra vez. Non. Tiñamos que ir a un río que chamamos o Inferno. Había unha chía de cañotos por ali. Escorregábase neles porque tropezabas naquelas raíces. E levábamos hasta a tina que nos pingaba por riba de nós. E hoxe están como reinas. Nin teñen que ir á fonte, nin teñen que ir ao valle. E nós tiñamos que facer de todo, ir a acabar no millo, e ir a todo canto había, desde que viñamos, tiñamos que vir a correr só para ir a traballar no campo. Nós pasábamos unha esclavitud. E como a min pasou nesta muller, e pasaron todos daquela. Os veciños eran atentos, e a miña filla iba para a casa dos veciños cando eu daba a velar unha hora de noite, e cando viña, tiña que traer a dormir e gracias a aqueles veciños que daban xa unha tacinha de caldo. E eu traía nos brazos a dormir e chegaba a casa e volvía a dar outro pouquinho caldo, así que os ollos cerrados. E lavarla un pouco e meterla na camiña. Ai, como que non nos criamos nos antes. Quedaban ali tiradillo na serra como podían, que tiña que ganar o pan para comer, que tiña que darlle de comer. E non era un nin dous, que eran 13. Daquela quedaban 7 ou 8 xuntos, sempre podía o daño que fan agora, un non é capaz de quedar nin de zafarse. Nada, é moita vez. Daqueles 13. Un elo ao longo. Ela. E para a conserva, pois deixaba na casa, cerrada. Deixaba dentro da casa, deixaba a merenda. Para cando tuvera fame que comera.
e deixaba na casa. E eu viña para a conserva a chorar. Estaba na conserva e eu choraba. E dicíame, por que choro? Ai, porque dixía, rapazas. Iba á fábrica. Si que pitaba o grifo, escollía a meniña onde a tiña na casa onde vivía eu, e traía para a casa para meu pai. Tiña que te deixar a eles iban para a escola, a miña nai quedaba sola. Dunha vez levou na erva, o veo, a apañar na erva, puxo nunha cesta. Punha-te nunha cesta. Aquela meniña caeu e despechou-lhe un caneiro, ai que ansia tomou en Madrid. Despois, cando foi que tuven as fillas, xa quedou mamá. Unha ou outra tiñamos que abandonar e abandonou mamá. Fillas tiñan un solo. Pero non teño, non tiño home. Que era a miña nai? Ela tiña a nai, claro. E para ir á veiga, levábamosla nunha cesta e deitábamoslas nunha cesta que facíamoslle unha sombra con ramos e dormían ali e facían de todo ali. Agora críanse como jefes, os meninos. Pero despois, un día topei o abuelo, o pai do pai, e preguntou pola meniña, e dixo eu que a deixara na casa. E deixáchela sola, digo eu, logo, como que non vou deixar? Teño que deixala, porque eu teño que traballar para darlle de comer. E dime, pois agora, desde Dios, traesma para baixo, que eles vivían acá baixo na ramota. E eu traía, e despois traía a meniña todos os días. Levaba ya a mañán, ás 8:30, ás 12 levaba a comida, Ai, Dios. e á noite iba a buscar e levaba para casa. Como facía? Moi negra, filliña. E iba ao xornal, e como din estes, levaban a cestiña, e chantaba ali a máis pequeniña, comigo ali. E as outras quedaban na casiña, os máis grandiños, quedaban na casa uns cos outros. E tiñamos un fillo, non nos daban de baixa, nin cartos, nin nada. Nada, nada. Nadiña, tiñamos que... Eu nunca cobrei nada. Todo era unha fame, e nin íbamos ao médico para dar a luz, nin nada, nin a mirarnos, nin nada. Nada, nada, nada. E Non sei como dábamos a luz na casa. morríamos nós máis os nosos fillos. A primeira non me quiso dar. Fun a un delegado que lle faltaba un brazo. E díxome que tiña dereito a cobrar a maternidade. Pero fun ali dali a 3 ou 4 días. Xa me dixo que me faltaban días que non tiña dereito. E ti como dixese que eu que tiña dereito agora non teño. Dixen eu, pois eu vou a outra vez. A señorita mandoume outra vez ao delegado. E dixo, mira, le dices que tú que tenías derecho e lo tienes. E fun ali, e chegai ali e empecé eu. Mire, como di que non teño dereito? Que me di o magistrado que teño dereito. E dime, mire, señora, usted me dijo el amo que tenía mucha leria. Dijo, mucha leria, que quere dicir mucha leria? Eu veño reclamar o que é meu, non veño reclamar o que é do outro. Dixo eu, claro, é verdad. E dixo eu, sí, pero, mire, me dijo el amo que tenía mucha lengua, porque se cada eu contestábale que non nos daba os quinquenios. E empecé eu, mire, e a usted conforme lle falta o brazo, se lle falta a lengua, podería defender o cargo que ten, verdad que non? E o outro botouse a rir centella, dixo el, con razón. Cando dábamos a luz, tiñamos seguro. Eu, cando dei a luz, non me deron nada. Eu tampouco non me deron nada, es que me habían dar 14 pesos, eu parece que ainda estou esperando. E non me deron nada, tampouco. Eu non cobrei chica. Eu non cobrei nada. Sí, tiñamos. Tiñamos 6 semanas antes, 6 semanas despois. Sí. Eses 3 meses tiñamos tranquilamente, pero despois, se é ello, non pode perder, Aí tivemos o que? Eu así que tuve unha ficha, aos 8 días tuve que ir a traballar, onde me iba a ver que non había nada. E aos 15 días me chego logo no lombo, para ganar o xornal. Eran 800 pesetas as que tiña que cobrar, pero non me pagou. Oxe, por non pagarlle as outras tampouco, non cobrei. Pero cando tuve un segundo fillo, dixen eu, mire, que non me pase o que me pasou da outra vez, que desta non me pasa. Cobrei dos dous. Dos dous cobrei a maternidade. 7 semanas antes e 7 despois. Cobrei. Cando tuve unha miña filla, cobraba 7 pesetas por ela. 7 que me daban da Seguridade Social. 7 pesetas. 7, e cobraba eu 15. Toda a semana a traballar. Tuve unha baixa, pero sin cobrar, porque daquela había ao menos 9 meses que non íbamos á fábrica. Claro. Tiñas que ter enfermedade fuerte para que te dera. Con unha pouca cousa xa non te daba tampouco de baixa. Ainda tiñas que mirar como tiña que ter a cousa para que te dera de baixa. E pois logo che daban alta tamén, Sí, logo daba logo te sacudían para o traballo, non te tiñan moito tempo dado de baixa.
Desde que éramos fillos, tiñamos a baixa que cobrábamos. Agora, últimamente, sí. Agora tiñamos todos os direitos. Eu tiña unha filla de solteira. E aquí en Bueu non me querían poñer comigo no seguro. Entón un familiar da final mamá díxolle, díxalle a María que vai a Santa, da miña parte, Santa Ana María Cangas, que a vai a atender, que lle conta o que lle pasa. E fun, e conteille que tiña unha filla que non me querían poñer no seguro. Dixo ela, como? Pero fan iso en Bueu, señor, sí señora, fan iso en Bueu. E dixo ela, non direito a axuda familiar, non, porque, fíjate ben, aquí nesta fábrica había un fulano que tiña un fillo, e ele estaba solteiro, e cobraba puntos por ele. E nós, as solteiras, ninguna cobraba puntos por os fillos, por nós, dixome ela así. Por desgracia hai esa lei, pero que anos ten seu pai? Papá daquela tiña 60 e tantos anos, non me acordo, 65 anos, non. Xo, pois, mire, desde hoxe en adelante, vou a levar esta carta a entregarlle en Bueu. Vai a cobrar puntos por seu pai, por súa filla, non. Que puxeron a miña filla no seguro, deron os puntos por meu pai, pero gracias a ela. Pues veréis, yo terminé mi carrera de trabajo social y en Galicia no había todavía ningún asistente social que trabajara, y menos en conserveras. Pero llegó un momento que recién terminada la carrera yo tenía bastante relación con la esposa de don Gaspar Masó y se enteró o sabía que yo podía dedicarme profesionalmente y dedicarme a trabajar en una de las empresas. Entonces me llamaron para que fuera a hacer una prueba a su empresa. En principio me entrevistó don Gaspar Masó. Me preguntó qué es lo que quería hacer yo en la empresa, qué es lo que pensaba hacer, porque a él le habían hablado de mí, pero no sabía de qué iba. Empecé el trabajo con mis miedos, con mis temores a no saber qué hacer, encontrarme una fábrica amplísima, con gente, pues eso, muy organizada, todos con sus uniformes, con pañuelos en la cabeza, porque eran conservas. Pues mire, en principio voy a visitar las familias de esta empresa y voy a entrevistarme con gente de por aquí, a ver qué es lo que quieren, a ver a dónde van. Y me dijo, ni se le ocurra. ¿Cómo se le ocurre ir a casa de algún trabajador? La van a recibir mal. Y entonces yo le dije, bueno, esto déjemelo a mí. Bueno, pues tiene usted vía libre. Efectivamente, en primer lugar, pues claro, me presenté en la empresa, porque yo no me podía presentar en casa de nadie diciendo, oiga, mire, yo soy una señorita que viene allí. Allí me pusieron de todos los nombres, la señorita inspectora, la señorita de Masó, yo ella no tuve nombre, era la señorita de Masó, nuestra defensora, yo qué sé, yo no le había dicho nada de esas cosas, pero la gente, yo una persona nueva y no sabían. Entonces se me presentaron, yo dije, di una vueltecita por la fábrica y le dije, bueno, yo estoy aquí, vengo a ver si entre todos podemos hacer algo para que ustedes estén a gusto y estén contentas. Y bueno, ya veremos. Entonces me miraron así con un cierto, esta que vendrá a fastidiarnos. Y yo les dije, de lo que pueden estar ustedes completamente seguros es de que lo que ustedes me vayan a contar a mí no se va a enterar nadie. Yo únicamente haré informes sobre las necesidades, pero no sobre las personas. Porque facía falta algún problema que tiña, ela estaba para atender a todo o mundo. Moi amable, moi boa persona. No muelle de Cangas, cando xa acercaba o barco, xa estaba a xente así no muelle, xa non esperaba que chegaba a fábrica. Non me fixo falta. Entonces, yo llegaba a la empresa, cogía las listas, veía fulanita de tal. Mira, fulanita, ¿quién es fulanita? Bueno, sí, la revisa. Bueno. No sé quién. Allí todo el mundo se conocía por un sobrenombre. Yo no conseguí eso hasta el último año de mi profesión. Además, los motes más espantosos. Yo en principio me negaba a llamarlas. Por ejemplo, Mesanataza. ¿Cómo iba a llamarle a nadie Mesanataza? Entonces, bueno, me fui acomodando. La gente enseguida se entregó. El personal estaba bien atendido. Vamos, bien atendido dentro de lo que es dentro de unas normas de trabajo. Entonces ellos disfrutaban de su prenatalidad, de su postnatalidad. Ela arrojabas que a todo mundo era moi boa persona, moi boa. Ela se tiña un direito, non votaba contra Masó, que ganaba o xornal, pero o teu defendía xo tamén, porque sabía que
iba pola línea directa. Era boa para o obrero, era boa. Desde el primer día, Bueu supo que allí había una persona, pero lo que pasa es que el trabajo no estaba montado como en Cangas, claro. No, normalmente ya sabías problemas de educación, problemas de hijos, problemas de orientación en algunos casos, problemas de salud, muchos. Los que no tengan familia, tú les acompañaras al médico, a mí me dio muy buen resultado, primero porque psicológicamente allí se encontraban mejor. Otra de las cosas fue fomentar el estudio de los niños y eso también también llegó a la fábrica de Bueu. Allí hemos hecho alguna labor bonita con solicitud de becas, con ayudas en algún momento, porque no solo tener la beca, sino que a lo mejor la beca después tuvo alguna complicación porque la perdían por alguna cosa y entonces yo tuve necesidad de ir a los organismos, hacer informes y decir, este es el problema, es total, con permiso de la trabajadora, claro. Yo quiero muchísimo a la gente de Cangas porque realmente trabajé allí 30 y tantos años y casi me siento de Cangas, pero tengo que reconocer que la gente de Bueu es como mucho más asequible, es más sencilla, más abierta. Te vienen ahí. Yo realmente del personal de Bueu tengo moi gratos recuerdos, a pesar de haberlas tratado pouco. Un día falando aquí en Bueu, pero non me fixo falta para nada disso, nos facía falta que estaba en Cangas, que paramos a toda hora, se non a Vigo. E un día se me presenta un señor de Bueu, que yo no sabía quién era, porque ya ni trabajaba más, hacía más de 20 años. Y me dice, mire, señorita, estuvimos fuera, pasa esto. Y digo, bueno, ¿y usted tiene algún...? No, yo no tengo nada. Digo, venga conmigo. ¿Usted estuvo cuando la fábrica se levantó? Sí, venga conmigo. Nos fuimos los dos a ver el pergamino aquel y encontramos al señor en el pergamino. Y le dije, olvídese, ahora déjeme a mí. No se le ocurra ir a gastar el dinero con nadie. Y entonces dijo, señorita, le voy a mandar a mi mujer, porque se parece mucho a usted. Y dice, bueno, pues mándeme tú a su mujer. Vino una mujer muy encantadora, muy así. Yo me sudé para encontrar, porque aquellos los daban de alta por número, y hasta que encontré el número que respondía a aquel señor, sudé, pero llevó la pensión. Por ejemplo, las ayudé muchísimo, eso sí, cuando ya al principio la fábrica empezaba a decaer, las ayudé pues para la cuestión del paro, las ayudé yendo en nombre de la empresa con ellos a la cosa sindical para que las acompañé a todas, y muy bien con el personal de Bueu, pero muy bien. Eu fui dúas veces só ela, que eu separeime, tiña moitos líos, moitos problemas, e ela guioume polo camiño onde tiña que ir. Como medida, dije, aquí el que venga a verme tiene que venir con las manos vacías, porque al principio, si me dejo, me montan la casa. Yo empecé y no admití nada. Cualquiera de ellas lo puede decir. Entonces, las de Bueu no lo entendían. Tenían que venir con un regalo. No, o venís sin regalo o no venís. Si no se cierra más. Yo sigo yendo allí porque a mí no me echaban y yo no me iba. Y además eso, porque al final yo estaba, pues eso, muy metida en Cangas, como muy... En Cangas y en Bueu, también. Se ganaba 6 reales. Mi mamá, ¿cuántos cuartos eran? Eu iba a 3,50. Sí. E despois subiron a 7, cando non subiron a 7, mi mamá... Eu empecé a ganar 3 pesetas. E despois subiron a 14 reales. Cada muller que non nos daban 4 patacos ali non sobre. E ibas a buscar 2 ralas de pimento, cuarto quilo de azúcar, xa non che chegaba para a botella do aceite, e a trabalhar unha semana. E tudo nos facía falta. E quando facía falta tínhamos que traballar, cada menos quedaba. Nunca se fijou a miña nai nos cartos, e nós tampouco. Fijábanse que os levábamos para casa que facían falta, e nada máis. O home sempre ganou máis, porque era macho. E nós éramos as mulleres que andábamos a traballar, e eles estaban a pasear pola conserva arriba. E os traballos dos homens facíamos nós, as mulleres. Os homens traballaban menos e ganaban máis. Digo, aquí en calquera parte do que sea. Os homens sempre foron máis aquelados que as mulleres. E traballaban menos que nós. Había unha cámara de peixe congelado e as mulleres íbamos á cámara.
A quitar é a poñer peixe congelado. Os homens non. Os homens podíase de recoller. Pero as mulleres tanto nos tiña. E íbamos, claro. Que remedio. Tiñamos que ir porque se non mandaban de para casa. E logo, é como a que mandan a horca. Se non vas, pois aquílate. Eu nunca conheci que fora moza. Había, sempre era bella. Había unha festa, un baile ou así, eran 6 patacos. Eu nunca fui a festa. Que festa? Que miraba a festa? Eu en 40 anos non mirei nin un baile, nin unha festa, nin un cine. Eu tampouco. Sabía que traballar semana e domingo. Había que traballar sempre. Un día calar a boca. Facía esa festa. Daquele día chorábamos e queríamos os 6 patacos, queríamos ir ao baile. Sí, é logo. Pero agora comprendemos. A mellor eran os que tiñan para ir aos 6 patacos, eran os que tiñan para darnos a comer. Iba na festa, eu iba a festa. Ibas? Aí ibas de solteira a festa? E logo... Co fillo? Co filho. Co filho non, iba sola. Antes de ter o fillo? Sí. Ai, así, bueno, tamén iba eu. Tamén fui estar 27 anos, pero de peli para arriba já non pasei. Ai, Dios mío. E cando fomos para Cangas, ter que dormir ali no chan, nós tiñamos ali, éramos as criadas. As de Cangas, mira que pasuros olles, veñen as de boa hora para aquí, ti mires, é porque non se jubilan, as máis vellas, todas a berrar contra nós, aquelas de traballar, nada, aquelas... E cando salimos da fábrica, un día ás 12, porque nos mandaran a mí mandaranme para Ambalás, e chegamos afora e empezaran todas de Cangas, veñen as de Bueu a tirarnos os sitios vos. Negra cousa, dixeron, púxose unha cousa aquí, unha cousa aquí. Por aí, señor, non nin que me mande, prefiero andar a rastro pola fábrica, pero non vou máis para Ambalás. E no outro día, díxome que fora para Ambalás, señor, non vou. Díxome, por que, María, por que, señor, por que non vou? Eu quero andar como a todo mundo, que sea ratopón, só que ande pola fábrica. Pero para 2 días que vou botar aquí, non quero máis. O que me recordo que passei máis mal dentro da fábrica foi cando 3 días estuve aí á porta. Porque bregonza é desjusto, non dormín, non comín. Eu passei moita bregonza aí á porta de Mazó, digo a verdade. Foi a época máis mala que passei dentro na fábrica de Mazó, cando non nos deixaron entrar para traballar. Era a revolución unhas con outras. As fijas descontínuas querían traballo, e nós éramos fijas, nós perdiámolo. Elas querían, e nós perdiámolo. Elas luchaban polo delas, e nós luchábamos polo noso. E non nos deixaron entrar. E de valga a vida que despois, ao cabo de 3 días, hubo un arreglo e tal. Pero desde ali, xa nunca nos miramos con boa aquela, Eu aos 65 anos me jubilei. Eu cobro 100%, que me pertenece. Que me perteneceu. Eu tamén cobrarei o mesmo, porque todo corre pola man da miña filla. Eu non lle pido cuentas. Eu tampouco, todo cobra ela e todo. Eu non lle pido cuentas. Quen ten que poñer mesa é ela. Cando tuve a última filla, deixei de traballar. Ainda traballei un par de anos. E ao acabar, despois, quedei a casa, que se superei se non quedaba. Non quedaba porque daquela xa se traballaba con jornada intensiva, e eu deixei un pouco antes de que Mazó cerrara, que lle dou o beneficio a xente para que marchara. Eu, como non coticei eses anos, non me deron nada de pensión, deronme unha pensión pequena, pero bueno. Cobramos pouco, pero... A mitad porque dou quiebra. Eu cobro pensión, pero polos pensionistas, polo... Xa veño vitalizo, isto é pola xunta. Pola xunta. Empezaron a pagar 36.000 pesetas. Daquela había pesetas ainda. Non me deron nada polos anos traballados. Eu traballei estes 60 anos. Ao chegar aos 60 anos, empezaron a romper a cabeza que marchara, non unha empresa, fora da empresa. Aos 60 podíame marchar, co 60%. Entonces tiña 2 anos de paro, porque eu nunca fui ao paro. Tiña 2 anos acumulados de paro, que era o que daban daquela. 2 anos. Fun 2 anos ao paro e retireime aos 62 anos, co 62%. Eu tiña que chegar á casa a facer de comer, para min, para os fillos. Tiña un cerdo, tiña galiñas, tiña conexos, tiña de todo. E tiña que atender a todo, e non podía máis. Chegaba a noite, velaba mellor unha hora ou 2, e xa non sabía do que había de atender. Deitábame na cama moitas veces sin facer, porque non podía máis. E xa tiña o meu tempo, que xa tiña 64 anos, e xa non podía máis, e eu, bueno, xa chegou aquí. Se perdo, perdín.
E mandaronme recado moitas veces, ¿Por que non viene? Pero por que tal? Mira que va, mejor. Non tengo ganas de ir máis. E non fui máis. Eu retirei-me aos 61 anos. Non quería, despois de que fui para Cangas, dixen que non quería estar máis, xa se me facía todo imposible, non quise. Por 2 meses non cheguei aos 62, pero non quisen. Tinha perda o que perda, na casa empezaron a berrar, que abandonara, que iba a enfermar, abandonei e non quise máis nada. Recollín o que me daban e fora. O que me acordo de pasar o mellor na empresa foi que nos levaron nuns coches grandes que tiñamos só, que chamaban os chatos, os camións grandes, e levaron-nos cando se inaugurou o Clonáutico de Vigo, porque viña a Franca Vigo, pero o Franco non mirei. Ti foras comida daquela? Sí, nos compramos. Pasámonos na Mardeira, e despois, cando lle deron a medalla de conde a don Gaspar Mazó. Essas 2 cousas foron as máis bonitas que a min, que eu acordo que me pasaron na fábrica de Mazó. Está moi mal isto, filliña. Moi mal. Porque eu non sei como entramos en Semana Antica. Era máis que agora queren dar aos 67 anos. Que non aguantan os 67 anos. E nos 65 manda fuerza a andar. Aos 67 anos. Os 67 que lle digan ao presidente, máis aos concejales, que están a pasear, pero non sei, non aguantan. Que tiren a paz aos presidentes, para que lle dá, cando se presidente, e salen, como lle deixa unha paz? É logo. E nós non traballamos, como non deixa o puesto este Fraga? É que lle deixo para outro. Que señor está ganando os cartos e ten 80 e tantos anos. Negra con tanto parado, tanta inmigración, isto vai a catombe, isto vai a desfeita. Os traballadores non teñen traballo, que vai ser? O presidente que goberna, ese goberno da España, ten que ter unha cabeza, pero unha cabeza ben grande. Porque mire que somos moitos na vida. Porque hospitales, sanatorios, fábricas, todo sal de aí. Isto sale do noso que pagamos, mulher, ou pensas que o goberno que nos paga nos iso vai que para ver. Esperanza, somos moitos vellos os que hai. Ai, sí. E somos moitos anos. Tamén fomos moitos a pagar, moitos anos. Moitos anos, claro. Moitos anos, que foron 75 anos cotizando. Pero cantos anos hai que estás retirada? Ai, eu xa hai 18 anos estou retirada. Pois xa hai 26 anos. 19. Eu cando dio año dixer a xente que traballou, dixo, me parece que a xente non traballou na cuarta parte. E que agora chegan á casa non traballan outra cousa. Claro. E nós tiñamos que atender a todo. A todo, filliña. Ai, que non pasedes vos da vida. Traballei máis que eses indios que andan así negros. Traballei máis que eles ainda. A vida, eu non sei como... Moi distinta de antes. Eu miro a boa e miro a mala. Para algunhas persoas, outras boas. Porque o que merecía estar ben é o que está mal. O que merecía estar mal está ben. Pero había máis unión na xente, rías, te falabas. Antes ibas nunha línea, se mirabas vir un vello ou un cosa e dicía, séntese aquí. Ou xa te podes mirar con as pernas partidas, que a chavalería non se levanta. É verdade. Dinche, é verdade. Dinche, eu paguei un billete. Non hai aquel cariño, eu xe miro moito. Moito ti por ti e nada máis. De antes a xente comía todo, aproveitaba todo. E agora non, agora hai outra cousa moi diferente que non había entre nós. Ai, queixanse por todo, e cando lle conto a miña historia. Contame iso, non queren creer. Hoxe miro moito... Moito boa. Moito gorrión na xente, é moito tirar. De antes nos tiraba nin a cuarta parte, todo nos servía e todo facía falta. E agora sobra todo, e me parece que vai facer falta todo outra vez, me parece, Den que non pasamos fame, como elas nunca pasaron, gracias a Dios, non queren creer. Nosos fillos non reconoceron a falta de nada, excepto tuvero. E cando te contamos a nosa historia, pensa que o mío que é mentira. A miña neta ten que é mentira, que non podía ser pasar iso. Tamén di a miña. Eu nin baile, nin excursión, nin nada. Veñen a comer a miña casa aos domingos. Bueno, non veñen todas. Un domingo unha, domingo outras. Ao acabar de comer, errar a cociña, dime, mamá, que trae parchís. Botamos unha partida a parchís, ao mellor estamos hasta as 7, as 8, cada un marcha a súa casa, elas para a casa delas, eu quedo na miña, hasta outro día. E se acabou, non vamos a ninguna parte, ninguna. Vou aos funerales e a acompañar aos entierros. Non vou a ningún sitio. Son as miñas salidas. Despois na casa.
Ai, Dios mío, agora estou como unha reina. E agora que temos que morrer, temos de todo, gracias a Dios, que non nos falta nada de nada. De nada. De nada. Cando nos poñemos Porque hai de todo. que marcha pala para arriba. E agora teño que morrer. Porque agora estou esperando dunha hora para outra. Quen sabe que andamos morrer. Teño meu tempo, filliña. E dunha hora para outra chegame. Mira que ten 91 anos. Sí. Agora mentíronme todo. Papame que pasei agora caí de todo na cara. Agora mándanos comer. E non podemos comer nada. E andar. E agora mandamos andar. E non comer. A tensión alta. Temos que comer aquilo porque temos a tensión alta. Temos diabetes. Temos o colesterol. Temos algo de colesterol. Agora a ver. Agora veñen todas. Os huesos xa non poden máis. E onde habemos de ir agora que non podemos coas pernas? Agora estaban na juventud. Ahora vamos de excursión, ahora vamos aos jubilados, ahora vamos a pasear. O que non fixemos estamos facendo agora. E agora as mozas extrañanse dos vellos. Que ai, mi madriña, agora os vellos sabedes como queredes. Porque paseades, se pasará da nosa vida, como lle dixo a moitas. Se pasará da vosa vida, non ibades pós cafeces como ides. E agora con iso remataremos. Non rematamos, A mí gustame que venga a pasar unha tarde boa para aquí. E gustame falar no de antes, no que se pasou. Iso me mata a mí. A ver, Claro que sí. Que saben o que pasamos na nosa vida, que foi moi negra. Eu teño que lle agradecer a Masó porque andar ao traballo, iso é o único que digo. Teño que lle agradecer moito porque teño. É un agrado, non? Sí. Que se recorden de ti. É un mérito. Eu penso que a calquera lle gusta, non? Pero cando menos non estás olvidada, non estás no olvido. No. É recordar o pasado. Claro. E iso está ben, penso eu, non? A mí gustou moito tamén. Pero danos algún recuerdo, ¿o? Nada. Vamos andar. Un plato, danos un plato. Mas ao oído nos dou un plato. A mí non me deron nada. Sí, gustame o mundo. Como non lle vai usted que está sentada? Os homenajes que nos dean, estes nos dan cartiños mellores. Os cartiños non faltan. Estamos nunha mala época. Esas non chos dan, mulleres. Solo digo, vos agradezo que vos acordedes. É verdade, de nós. gracias. Agradecevos que vos acordedes dos vellos, porque isto nunca se fixo. É unha cousa boa para o pueblo. Con tal motivo din, mira como se acordaron dos jornaleiros, dos traballadores. Eso está ben, eu encontro que está ben. Ai, Mariña, eu estou pensando que dixo, como me olha, como viña a mirar. A de mirar o... A dicir, mira que esta muller me... A de mirar, voy a mirar. Non nos preguntes máis, marchamos. Olha, conta-lhe tempo. Non falo nada. A ver, fala, Carme. O para diante ou para atrás. A ver, acabamos logo. Ai, non teño máis, Edinho. Non teño ganas. Ai, mi madre. Bueno, son as 10 da tarde, mira. Se nós xa dixemos todo, eu non quero dixir máis nada. Eu nada, eu non quero. Eu xa falei polos codos. En donde? Nada. O 14 tes que vir aí A donde? A casa dos vellos, muller. a mi Alvidia. Non me encontrei aí. Volverei, volverei á vida cando rompa a luz nos cons, porque nos arrancamos todo orgullo do mar, non nos afundiremos nunca máis, que na túa memoria xa non hai volta atrás, non nos humillaremos. Mira, poñemos ben cando salgamos porque estamos guapos que non somos. E estamos hermosos e chavalas, temos que salir ben a forza, Acabamos. Aí Deus nos dê valor. Ai, o meu bom.